Días. Diego, Patricia, Sí. moi boas. E esta Hola. pequeniña? Chámase Lía. Hola, Lía. Hola. Oh, que me sinala? Ah, as patacas fritidas, sinala, eh? Estamos no único Ultramarinos do Concello de Cortegada, Sí, non? exactamente. E aquí, esta familia, vos os tres empezastes unha aventura hai canto tempo? Pois o 1 de novembro vai facer 2 anos. 2 anos. Sí. Bueno, tendes unha familia preciosa, eh? Gracias. Isto é maravilloso, porque vos sodes de aquí de Cortegada. Eu sí, el no. Ti de onde es? Yo, bueno, vivía en Caniza, pero nací en Francia y... Pero bueno, vine en el 2005 ya para España. Pero levades moito tempo xuntos? 13 anos. Carai. E a tienda botou 47 anos aberta antes de que nos alquiláramos. E bueno, unha vez que abrimos, fixemos un pouco de... Demos un lavado de cara. Bueno, así está o día de hoxe. Nós vivimos moi cerquiña de aquí, a 200, 300 metros, e un día imos camiñando e dímonos conta de que había un cartel que poñía que se traspasaba. Entonces viñemos, falamos con eles e hasta o día de hoxe. Bueno, aquí vendemos un poco todo lo que es necesario para una familia. Aquí, como vemos, tenemos una sección todo tipo de droguería, productos de limpieza, insecticidas. Del otro lado aquí ya es la sección de todo lo que son para desayunos, pasteles. Y bueno, como vemos aquí ya tenemos la sección de fruta y todo gallego. Vaya melón, eh? Como ten que ser. Mira, acaba de entrar el antiguo dueño, ¿Sí? que la verdad tenemos muy buena relación con él. Ti es o antigo dono do único Ultramarinos de Cortegada. Iso é un título casi nobiliario, eh? 47 anos. E que é verdade que cada vez está máis Piensos e difícil todo. os ultramarinos, non? Que cada vez hai menos, non che parece, Enrique? Hai menos non, casi non hai ningún xa. Non ningún, é que xa están hai moi poucos, eh? Eu acórdome en Ourense que había a leche diles e agora non hai ningún. Joder, Enrique, eh? Como vemos aquí, tenemos la zona de chuminadas, que funciona muy bien con los niños y con algún mayor que también Iso desde logo, le va mucho iso los desde dulces. logo. E aquí os queixos. Aquí queixo galego, bacalao salado, de primera calidad. Tendes de todo aquí, eh? Todo lo que hace falta para no tener que marcharse del pueblo. Mira unha cousa, pero chacinería non tendes, non? ¿Cómo no imos ter, carallo? Aquí hai todo o que fai falta. Ímolo ver ahora mismo. Teñen de todo, iso non me queda dúbida, de todo. Que podo levar así para a merenda? Que Así me para a merenda, mira, tes chorizo de moi boa calidad. 71150, eh? Ai, moi bonito, un número moi bonito. Pois saca os décimos aí. Dá gusto que esa xente nova que revitaliza a vida nas aldeas. Pero xa marchades. Xa que se acabou. Pero aínda temos máis cousas que mirar. Eu cambio pilas e, sobre todo, fago chaves. Vou cargado, eh? Bueno, eu convencinche para que colleras unhas No, cousas. xa Xa que vexo. viñeches, tes que probar Así o dá gusto, produto. que larga vida aos ultramarinos das vilas e das aldeas.